Hola, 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 bom dia pessoal, bom dia a todos, a todas, aqui falando o seu amigo Rafael Galán, do equipe comercial da Surlangy, bom dia, como están aqui já quase no carnaval, já estamos aí quase, quase, muito bem-vindas a nossa webinar de hoje, muito obrigado por juntarem a nós e realmente, hoje, bem interessante porque hoje vamos falar de un destino non tan coñecido. Hoxe vamos falar de un destino na Asia, podemos falar de un novo destino, como temos chamado a esta webinar de hoxe, Sri Lanka, a nova joia da Asia. Realmente un destino non tan coñecido, entón, mas hoxe en día un dos destinos emergentes e máis empolgantes da Asia. Vamos a presentar no só un destino, vamos a presentar non só un país, si vamos a presentar toda a coleção Surlangy no produto Sri Lanka, porque o que vamos a presentar hoy no es só un itinerario, realmente es una coleção de itinerarios y vamos a dar un repaso a toda esta proposta criada para ayudar ao agente de viagens a vender o destino de forma clara, confiante e personalizada para diferentes tipos dos viajantes. Porque o que vamos a ver no día de hoxe é que temos un produto en Sri Lanka moito diferente dependendo das necesidades do pasajeiro brasileiro. Vamos a abranger toda a esfera de turista brasileiro para dar resposta ás necesidades que ten neste destino. Entón, fiquen moito atentos, cualquier pregunta poden facer a través do chat, e como sempre, este treinamento fica grabado e ficará subido, e así que finalice o treinamento, ficará subido no noso canal de YouTube, por si vocês ten que sair antes ou ingresaron ao treinamento depois, sen problema, porque vai ficar grabado e subido en noso canal de YouTube. Entón, vamos ya a comezar, porque temos moito do que falar deste maravilloso destino. Que é o que vamos a facer no treinamento online de hoxe. Vamos a facer unha pequena introdução ao destino, depois vamos a falar de como é a operativa, como é a operação da Surlange neste país, no Sri Lanka, e vamos a facer un repaso, como falaba no começo, de toda a nosa coleção, de todos os nosos itinerarios. Vamos a facer unha visão geral de toda a coleção, vamos de toda a programação que temos neste destino, que son os itinerarios Sri Lanka a seu alcance, el Maravillas de Sri Lanka a Illa Mágica e a Maravillas de Sri Lanka en Luxo. Son estes cuatro itinerarios dos que vamos a falar hoxe e eu vou a dar os tips, as ferramentas de venda para como vender Sri Lanka ao pasajeiro brasileiro para adaptar ás necesidades de cada un deles e faremos un pequeno encerramento. Entón, realmente, como estamos falando de un destino prácticamente descoñecido, moitos, non moitos de nos visitamos, pero nos tivemos a oportunidade de facer un fan trip no ano pasado e realmente é un destino fantástico. Poden vender de ollos fechados porque va a satisfacer completamente as necesidades do pasajeiro brasileiro. Por qué? Vamos a ver hoxe neste fantástico treinamento que vamos a ter. Antes de comezar, vamos a explicar brevemente o que vamos a abordar no treinamento de hoxe. Primeiro, vamos a informar por que Sri Lanka é un destino tan interesante no momento. Depois, vamos a analizar o país e o contexto do país, localización geográfica, en fin, todos os ítems, e a seguir vamos a explorar toda a nosa coleção, toda a nosa programação Surland, para finalizar con unha comparación das posibles combinações que temos en Sri Lanka e algunhas dicas importantes para a venda deste produto. Como están vendo nas slides, nas imagens, realmente un destino fantástico que va a combinar multitude de ítems sempre ben valorizados pelos pasajeros brasileiros. Poden vender Sri Lanka con a Surland. Por qué? Por que vender Sri Lanka agora? Realmente, porque Sri Lanka é un destino na Asia, depois vamos a ver no mapa que está moito perto da India, realmente Sri Lanka é unha illa, depois vamos a ver, é un destino que está en crecimento hoxe en día, mas ainda é un destino, é un país turísticamente pouco concurrido, con poucos turistas. Entón, realmente, se estamos traballando para un pasajeiro
que está procurando novos destinos, non tan masificados cuanto os destinos clásicos, como pode ser na Asia. Podemos falar de Tailandia, podemos falar de todo o sudeste asiático, podemos falar de Japón, podemos falar de outros destinos con moita procura. Sri Lanka é un destino, pois, como falo, relativamente pouco concurrido, pouco coñecido hoxe en día, con boa estructura turística que depois vamos a ver, e realmente podemos sugerir a ese pasajeiro: eu estou procurando un destino menos lotado, con menor cuantidade de turistas. Pois aí é onde podemos sugerir Sri Lanka. É un país, un destino con unha óptima relación custo-beneficio en comparación con outros destinos asiáticos. Quere dizer que é máis económico que outros destinos asiáticos e vai oferecer unha cuantidade de satisfacciones, sen dúbida, súper interesantes para o pasajeiro brasileiro. Pode ser tamén un destino que é moito popular entre viajantes que ya visitaran Europa, que ya visitaran algún destino asiático e que están, como falo, procurando novos destinos interesantes. É aí onde podemos sugerir este destino. Todos os itinerarios dos que vamos a falar son roteiros ben completos, con moitos paseos incluídos e super ben estructurados. Todos van a ser de 8 días. Entón, é unha duración que permite tamén combinar con outros destinos da región. É un pouco todo o que vamos a falar no día de hoxe. Realmente é un destino para persoas, para turistas, para pasaxeiros, para viajantes que procuran algo diferente, algo completo, algo con unha forte componente emocional. Es ese tipo de pasajeiro que podemos ofrecer este destino maravilloso que es Sri Lanka. É un destino que aos poucos se está posicionando como unha alternativa ben interesante dentro dos destinos asiáticos. Posúe unha identidade propia, unha cultura moito distinta ao que estamos acostumados e unha enorme diversidade en un territorio pequeno. Entón, realmente, é unha estructura, o propio país, a propia illa, que proporciona unha valle moito dinámica e moito variada, con unhas distancias moito interesantes, porque está tudo moito perto un de outro. É un destino, como fala aquí, completo, unha única experiencia, unha illa compacta que combina cultura, natureza, vida selvagem e praias. Todo iso nunha mesma viaxe. É por iso que falo de unha viaxe super completa dentro de esta illa que vamos a ver aquí no mapa, onde está localizado. Aquí estamos vendo Asia, estamos vendo India, Myanmar, Bangladesh, Nepal, Afganistán. Aquí, no sur da India, aquí na parte sur, prácticamente moito perto tamén das Maldivas, por iso se combina super ben tamén con este destino. É unha illa localizada ao sur da India, está no medio do Océano Índico. É un país compacto, como falaba antes, moito fácil de percorrer, con distancias curtas que permiten coñecer moitas coisas en poucos días. É por iso que é un destino super interesante. O principal ponto de entrada é a capital. A capital é Colombo. Realmente podemos falar de capital comercial. Capital comercial é Colombo, porque depois a capital administrativa é Sri Jayawardenepura Kotte. É como, por exemplo, en Brasil, que a capital administrativa é Brasilia, capital de negocios é Sao Paulo, né? Entón, aquí, o comezo prácticamente de todos os tours que vamos a ofrecer sempre vai ser en Colombo, e aí é onde se concentran todas as operações turísticas. Geográficamente, Sri Lanka, como falo, é unha illa moito diversificada. Posúe todo un litoral tropical en todo o perímetro da illa, vamos a ter sempre un litoral con climatología tropical, unha área central de montaña, con clima montañoso. Aí vamos a encontrar plantaxones de xa e todo un interior, o que é o interior da illa, con florestas tropicais e parques nacionais. É por iso que falamos de praia, falamos tamén de montaña, falamos tamén de natureza. E en termos culturais, é un país, como todos os países da región, profundamente espiritual. Lá na Sri Lanka a religión mayoritaria é o budismo, mas é unha religión que coexiste super ben, moito naturalmente, con o hinduismo, con cristianismo e con islamismo. É unha illa moito variada, religión principal budismo, mas non ten problema con nenhuma das outras religións. Idiomas oficiais son el singalés,
e o tamil, as dúas linguas locais. Mas realmente é un país moito ben interesante para o sector turístico porque moita quantidade de moradores e toda a estrutura turística falan en inglés. Entón, realmente é ben interesante para poder percorrer sen problema neñún, facilita moito a experiencia do viajante. O que sí temos que sempre que ter en conta que toda a operación da Surlandry nos destinos de Extremo Oriente e outras culturas está garantida en español. Entón, sen problema niñún, poden camiñar ao pasajeiro brasileiro que vai ter sempre o guía falando español, dá para entender, non va ter problema niñún, eso sempre. E relembro que toda esta programación de Sri Lanka ya ten os itinerarios en PDF en Word en noso site surlandry.com, pestaña folletos 2026-27, Extremo Oriente e outras culturas, aí ten itinerarios India, Sri Lanka, Maldivas, aí ten ya todos os PDF, todos os Word de todos os itinerarios con os itinerarios completos deste destino do que vamos a falar hoxe. Como é a proposta da Surlandry? Como son os nosos programas, os nosos roteiros, os nosos itinerarios no Sri Lanka? Que, lógicamente, compartillan sempre todos o mesmo padrón de cualidade. Vamos a falar de itinerarios de 8 días e 7 noites, sempre con un guía acompañante a máis dos guías locais, sempre falando español, durante todo o roteiro. Sempre vamos a falar de transporte con ar condicionado. Sempre vamos a falar de ingresos inclusos e experiencias, podemos falar de experiencias imperdíveis. Por exemplo, el safari en vehículo 4x4 dentro do Parque Nacional. Realmente experiencias maravillosas as que vamos a poder experimentar neste destino. Alén diso, todos os programas incluen experiencias culturais integradas dentro do itinerario para conforto do turista. Como falaba, itinerarios padrón de 8 días, guía acompañante en español, transporte con ar condicionado, ingresos incluídos para os principais monumentos, excursaos interesantes, experiencias diferentes como el 4x4 ou el tren ELA. Media pensado o pensado completa, esto es interesante porque ahí ya si contratan a pensado completa ya lleva todas as refeições incluídas e sempre café da mañá, buffet en todos os hotéis, que realmente a hotelaría neste destino é maravillosa, e sempre incluído o noso seguro viaje, que sempre, ya saben, ten que incluir tamén un seguro viaje desde a propia agencia de viajes, un seguro con cobertura desde o Brasil. O seguro viaje da Surlandry comeza a traballar, podemos falar o seguro, cando recibimos ao pasajeiro no aeroporto en Colombo. E sempre con noso servicio 24 horas, cualquier problema que teña o pasajeiro pode contactar con noso 24 horas. En fin, están vendo un produto super completo que vamos a poder ofrecer a noso pasajeiro nun destino super diferente e super interesante. Como falaba, non é só un itinerario, é toda unha programación completa a que ofrecemos en Sri Lanka. Nosa colección é estruturada de acordo con o perfil do viajante, tudo con unha cualidade e excelencia operacional, como sempre gostamos de falar na Surlandry, 100% tranquilidade e diferentes maneras de descubrir o destino. É un destino Sri Lanka realmente moito recompensado. Realmente ficamos con moita sorpresa o ano pasado cando coñecimos de primeira mão, porque é un país con boa infraestructura turística, é un país con unha população moito hospitaleira e non presenta grandes barreiras culturais para os viajantes occidentais. Mesmo sendo un país asiático, non enfrentamos tanta barreira cultural como pode ser na India ou no Japão, outros destinos. Sri Lanka se adapta moito ben a pasajeiro occidental e entón realmente é unha excelente alternativa, como falaba, a outros destinos asiáticos máis saturados, máis caros, con maiores barreras culturais. Realmente un destino ben interesante. E é por iso que Surland, como sempre gustamos traballar nosos produtos con moito cariño, con moito cuidado, non queríamos ofrecer só apenas un roteiro turístico na Sri Lanka. Queríamos unha colección completa que vamos a adaptar aos diferentes tipos de pasaxeiros. Sempre, lógico, mantendo a coherencia da viaxe e todo o nivel de cualidade. Vamos a ver agora, depois un poquinho de haber presentado o destino, por que viajar a Sri Lanka, agora vamos a falar de nosos 4 programas. Son 4 programas, como falábamos, todos da mesma duración,
8 días, 7 noites, mas cada un deles está adaptado para un diferente perfil de pasajeiro. Vamos a ter uno máis experiencial, outro máis completo, outro máis confortável e un cuarto itinerario premium para ese pasajeiro de alto padrao. Vamos a facer todas esas recomendacións para o diferente tipo de viajante. Então, realmente é un produto que encaixa moito ben con cualquier perfil de pasajeiro que pode contratar un pacote turístico na súa agencia ou na súa operadora de turismo. Programa 1. Vamos a comenzar ya directamente con los 4 programas. Vamos a dar una ollada. Relembro máis unha vez. Todos estos programas, como toda a nosa programación 26-27, está ya en noso site surlange.com, pestaña folletos 2026-27. Este destino tamén está en noso buscador. Poden procurar, poden consultar disponibilidade. Súper fácil. Todos os itinerarios en PDF en Word ya disponibles no site da Surlange. Bueno, comenzamos. Primeiro dos programas, el Sri Lanka ao seu alcance. É un itinerario, como todos, 8 días, 7 noites, unha viaxe cultural e experiencial en hotéis 4 estrelas, un programa dos 4 que temos na programación Sri Lanka con maior contacto local e cultural. Perfil de pasajeiro, viajantes activos, curiosos e que ya visitaran Asia, que ya están acostumados con este continente e queren dar un paso a máis conociendo un novo destino. É un programa que proporciona experiencia inmersiva, o que máis dá de toda a colexao, para viajantes curiosos que desean vivenciar o país por dentro, ter un contacto máis directo con a cultura local. Unha viaxe completa, con foco claramente experiencial, que é o que hoy en día está procurando o pasajeiro brasileiro. Ten conteúdo, ten experiencias, ten a sensación de descoberta priorizadas e sempre en hotelería 4 estrelas. Super boa categoría de hotel. El Sri Lanka a seu alcance, aquí estamos vendo el itinerario en PDF. Aquí, como todos os PDF, sempre relembro, nos produtos Europa, presos en euros, produtos exóticos, ya están vendo aquí itinerarios con valores en dólar. Este es preso de venda ao público, es el preso que va a pagar o pasajeiro, comisionable para vocês. Temos todas as datas de saída, todo o itinerario day by day, a hotelaría que vamos a ter neste itinerario, que o preso inclui algunhas dicas importantes, prazos de cancelamentos, en multa, todo está aquí en un só PDF, están vendo que imagens maravillosas. Es un itinerario moito dinámico, moito variado. Ele combina litoral con parques nacionais, con montañas, con cidades. Entón vamos a descubrir moitas facetas do país en poucos días. Un itinerario movimentado, ideal para viajantes que non se importan con a mudanza de escenario e ambiente cada día. Podemos falar que é o itinerario máis corrido dos 4 que temos, depois vamos a ver outros máis tranquilos, para pasajeiro que vai máis a divar. Este é para un pasajeiro activo, que quere ver moito en pouco tempo, el máis completo, máis inmersivo na cultura local. Si ten ese perfil de pasajeiro, máis joven, pode ser, Sri Lanka a seu alcance es a opción que podemos ofrecer para nuestro pasajeiro. El Sri Lanka ao seu alcance. Experiencias que vamos a ofrecer están viendo todas as imagens maravillosas, un destino fantástico, lindo demais. O que vai definir este Sri Lanka a seu alcance son as experiencias. Vamos a incluir un safari no Parque Nacional de Yal. Vamos a incluir, que estamos viendo safari, la subida a la rocha de Pidurangala, maravilloso, para hacer trekking. Experiencia rural, por eso falábamos da inmersión na cultura local, en la ciudad de Iriwaduna. Vamos a visitar el templo de Prata, el Ridi Viharaya, que es de aquí, de la parte derecha. Y vamos a tener incluido una masaje ayurvédica, que está muy en la moda. El otro día asistí a una reportaje de este tipo de masaje ayurvédica. Vamos a tener también incluída. Entón, realmente, un itinerario para viajantes aventureiros, visitantes frecuentes da Asia ou clientes que buscan unha viaxe con conteúdo e experiencias auténticas. Están vendo que inclui realmente diferenciais fantásticos dentro da programación. O primeiro dos nosos itinerarios, Sri Lanka ao seu alcance. Programa número 2, Maravillas do Sri Lanka. Mesma duración, 8 días, 7 noites, unha viaxe completa e equilibrada. Aquí trabajamos hotelería 3 superior e 4 estelas y es el Maravillas do Sri Lanka es o top de ventas da Surlange neste destino, el programa máis procurado de toda a nosa colexao.
Recomendación para ese cliente padrão, cliente estándar, cliente máis normal, podemos falar, non tan activo quanto el de Sri Lanka ao seu alcance, máis tranquilo, e que fase unha primeira viaxe para Asia. O noso itinerario Maravillas do Sri Lanka, campeado de vendas, a viaxe máis completa, máis equilibrada para un primeiro contacto. Tamén vamos a combinar cultura, natureza, viaje de tren panorámica, auténtico itinerario maravilloso de tren, safari, litoral, de unha forma armoniosa, sen parecer cansativo ou apresado. El Sri Lanka ao seu alcance é máis corrido, aquí ya é máis tranquilo, menos cansativo, con menos prisa, podemos falar. Da mesma forma, aquí estamos vendo todo o percurso, sempre comenzando en Colombo, datas de saída, hotelería que traballamos, temporada baixa, temporada alta, con os valores, e todo os ítems que están incluídos. Realmente este programa Maravillas do Sri Lanka, sendo máis procurado, abrange todos os grandes icones do país, inclui el Sigiriya, inclui Kandy, Arrellao do Xá, que falábamos antes que ten plantaxones de xá, Ela, que fase o tren, el Parque Nacional de Yala e a cidade colonial de Gale. Realmente un roteiro ben estruturado, moito lógico e fácil de explicar para o cliente. Insisto, todos os programas están ya en noso site surlange.com, en pestaña Folletos 2026-27. Aquí vamos a incluir, entre os puntos fortes desta viaxe, vamos a destacar a subida a la roxa de Siriguilla, aquí la estamos vendo, como falaba, el paseo de tren, el tren panorámico ELA, un percurso pelas plantaxoes de xá, o safari en Yala e a trilla, tamén trilla para o Little Adams Peak, que es esta roxa que vamos a subir facendo trilla, e visita a Gale. Realmente un programa moito completo, que tamén incluímos, falamos del tren, o paseo de Siriguilla ao amanecer, maravilloso, el tren, ya falamos, safari, trilla, el ponte de 9 arcos e a fortaleza holandesa de Gale. Está incluída dentro da visita da cidade. Un programa completo para cliente medio que desea coñecer a Sri Lanka en profundidade e sen complicacións, porque realmente ten prácticamente todo incluído. Te lembro que podemos facer a viaxe en media pensado ou en pensado completa. Este é o segundo dos nosos itinerarios, Maravillas do Sri Lanka, para ese perfil de pasajeiro padrón. Depois temos el programa número 3, que é el Sri Lanka, a Illa Mágica. Mesma duración, 8 días, 7 noites, viaxe confortável e ben estruturada, hotelería 4 e 5 estrelas, un ritmo de viaxe máis tranquilo. Entón, recomendado para casais, para clientes de terceira idade ou para turistas que non queren facer un roteiro con tanta prisa. Es el Sri Lanka, a Illa Mágica, el máis tranquilo de todos os itinerarios, para pasajeiro que prioriza conforto, ritmo máis tranquilo, máis claro, lógico, sen renunciar ás principais atrasoes do país. Aquí neste programa temos menos actividades, máis relaxado, menos actividades de mañá cedo tamén, que por exemplo en la amanecer non está incluído, e un roteiro máis relaxado, el Illa Mágica. Aquí estamos vendo Sri Lanka, neste caso, como falaba, vamos a facer un pequeno percurso pela illa. Todos os itinerarios comenzan en Colombo, están vendo que a illa é realmente as distancias, como falamos, praias, todo o litoral tropical e toda a área de plantaxoes e de montañas. Colombo, vamos para Kandy, Nuwara Elilla, descemos até aquí, voltamos a Kandy e já subimos hacia o norte para facer Pinahuela, Dambula, Avarana, Sigiriya, Polanaburuba, Gale e finalizar en Colombo novamente. Un roteiro circular que vamos a facer 8 días, 8 rotes, 7 días pela illa de Sri Lanka, que, insisto, está no Índico, ao sur da India. Mas, como falaba, destino moito accesible porque está todo moito perto. As distancias son moito cortas e dá para coñecer super ben. Neste itinerario Sri Lanka, a Illa Mágica, incluímos o paseo panorámico de tren pela Arrellao do Xá, como falábamos antes, a visita de Pinahuela para ficar pertiño dos elefantes, vamos a coñecer como cuidan os elefantes, paseos culturais e tamén incluímos unha experiencia de tuk-tuk,
Entón, realmente, tamén incluímos os templos e jardíns botánicos e, como falaba, un ritmo máis relaxado, máis confortável, ideal para casais, para clientes idosos ou viajantes que procuran unha experiencia máis relaxada. Entón, ese pasadeiro máis tranquilo, podemos ofrecer el Sri Lanka, a Illa Mágica. E o cuarto dos programas é el Maravillas do Sri Lanka en categoría luxo. Un viaje premium, hotéis de luxo, hotéis boutique, servicios e experiencias exclusivas. Vamos a ofrecer a un pasajero con alto poder adquisitivo viajantes experientes que procuran, que buscan padrones de luxo, acomodaciones exclusivas e experiencias personalizadas, que este é un segmento, un sector que cada vez está con máis procura no Brasil. Entonces, realmente, si ten ese perfil de pasajero, sen dúbida, ofrecen el maravillas de Sri Lanka, focado para este tipo de pasajeros, de padrado de luxo internacional, servicios personalizados totalmente a medida do pasajero. El Maravillas de Sri Lanka, que es el mismo itinerario que el Maravillas de Sri Lanka en Hotéis 4, pero neste caso con acomodación luxo. Non deixen de lembrar, que ya falamos el outro día no treinamento de produto, que este ano temos lanzado unha programación especial con hospedajes de luxo en varios destinos do caderno Extremo Oriente e outras culturas. Aí, insisto, en noso site ya está toda esa programación con acomodaciones de luxo para pasajero máis exigente. En Maravillas de Sri Lanka en luxo, todo itinerario de by day, valores, tamén non máis caro que os outros, con os hospedajes, realmente unha experiencia maravillosa. A hotelería es auténticamente fantástica, realmente en este Maravillas de Sri Lanka en luxo. Aquí vamos a ter experiencias, vamos a elevar a outro nivel. Estamos falando de un safari privativo totalmente en vehículo 4x4. El paseo panorámico de tren en primera clase, gastronomía requintada de primera categoría y un servicio altamente personalizado durante toda a viaje. Incluiremos también la trilla de Little Adams Peak, en fin, todo de alto padrado, tanto hotelería cuanto servicios, cuanto refeiçoes para o pasajero brasileiro con máis altas expectativas. Entonces, realmente un programa fantástico para ese pasajero de alto nivel. Aquí están viendo hotéis icónicos, acomodaciones como el Water Garden en Sigirilla, el 98 Acres en Ela, que es donde hacemos o paseo de tren, o en Huts, el Uga Xena. No son apenas hotéis, realmente son experiencias en sí mismas que hacen toda a diferencia e enriquecen mucho a viaje. Realmente son acomodaciones de alto padrado de luxo, realmente hotéis icónicos, como falamos aquí no slide. Ese sería o cuarto dos programas. Entonces, de esta forma, completamos toda a nosa programación disponible para Sri Lanka, que é un destino que está subindo cada vez máis. En resumo, neste slide, os 4 programas dos que temos falado. Sri Lanka, todos 8 días, el Sri Lanka seu alcance, tipo de viaje máis experiencial para ese pasajero explorador, máis activo, máis corrido. El Maravillas do Sri Lanka máis completo, el top de vendas para ese cliente padrado, cliente geral. El Sri Lanka a Illa Mágica máis confortável para casais, para idosos, para pasajeros máis relaxados. E el Maravillas do Sri Lanka en luxo premium para ese pasajero de alto nivel. Esta es toda a programación que incluimos dentro da nosa colección en no Sri Lanka, realmente completa, realmente diversificada y realmente dirigida para cada un dos nichos de mercado de cualquier pasajero que podemos ter en nosa agencia de viajes. Entonces, realmente están viendo súper variado y esta tabla es una herramienta útil para estructurar toda la conversa y ayudar al pasajero a tomar una decisión sobre un o otros dos itinerarios. Tamén, como estamos falando de que Sri Lanka, todos os itinerarios que temos son de 8 días, 7 noites, é un destino versátil, é un destino que se presta moito ben a combinacións con outros países asiáticos para completar unha viaxe de máis longa duración. A combinación máis popular é Sri Lanka con Maldivas, que están vendo que está moito perto, aí vamos a conseguir unir cultura con natureza, con experiencias y como algunos días finais no descanso para facer nas Maldivas estadía nas paradisíacas praias. Esta combinación de Sri Lanka con Maldivas
es óptima para pasajeros en lua de mel, para recién casados, que tenemos, ya saben, nuestro producto también específico para lua de mel. Está incluido este itinerario Sri Lanka e Maldivas. Sri Lanka funciona también muy bien con Dubái o con India. También podemos combinar con Tailandia, con Bali, con Vietnam, con Singapur. Y ahí vamos ya a conseguir hacer viajes más longas y abrangentes. Todas estas combinaciones permiten aumentar el valor da viaje sin complicar a operativa, porque está todo pronto, está todo encaixado con Asurlange, no van a tener sorpresa ninguna. Ahí vamos a poder hacer viajes más longas de lua de mel, de cualquier perfil de pasajero, para traer tanto todo vantajes, porque realmente está todo organizado, todo con guía acompañante, no va a tener ningún problema, fácil para el cliente, fácil para o agente de viajes. ¿Tá? Entonces, están viendo las múltiples combinaciones que tenemos de Sri Lanka, los diferentes programas adaptados al diferente perfil de pasajero y las diferentes combinaciones que podemos tener de Sri Lanka con otros destinos asiáticos. Lógicamente, siempre para vender Sri Lanka tenemos que oír al cliente. Como falábamos, una primera viaje, el maravilloso de Sri Lanka, viaje más activo, el Sri Lanka se alcance, viaje que prioriza más el conforto, Sri Lanka Illa Mágica, pasajero de alto nivel, alto padrao, lua de mel, el pacote maravillas de Sri Lanka en luxo. Ahí facilitamos un poquito a recomendación. El perfil de pasajero que tenemos en este destino es un perfil muy amplio, pasajero de entre 35 a 70 años, viajantes con intereses culturales, lógico, experiencias, que valorizan mucho viajes experienciales, que valorizan destinos auténticos, bien organizados, con todo el contenido, y como falaba, funciona muy bien para casais, para recién casados, o también para clientes habituales que ya viajaran para otros destinos y que están procurando algo diferente. Ese es el perfil de pasajero que vosotros tienen que recomendar, que tienen que sugerir. Ese pasajero que ya viajó con vosotros para Europa o que ya viajó con vosotros para un destino de África, pues hay, oye, alguna sugestión, un destino nuevo, un destino que sea interesante. Ahí es donde tenemos que focar a venda en este destino de Sri Lanka. Destino diferente, más sin sacrificar conforto y seguridad. Porque esto es otra cosa interesante. Si vosotros ofrecen este destino, puede ser que o pasajero va a falar para vos, ay, no sé, no confío mucho, como será este destino na Asia, non coñezo moito ben, é seguro, é confortável, é moito caro, ten distancias moito longas, como outros países que son moito grandes, como China. No, aquí vamos a ter, que é lógico que o pasajero teña esas dúbidas, porque é un destino non tan coñecido quanto outros. Mas a realidade é que Sri Lanka é un dos países máis seguros e acolledores da Asia. Non ten problema ningún de seguranza. Ten unha sólida infraestructura turística, podemos deslocarnos sen problemas, a hotelería é fantástica. Todo isto va a ser unha experiencia de viaje moito positiva. Entón temos que facer entender ao pasajero iso. Non va a ter problema ningún, nen de seguranza, nen de conforto, nen os presos ao altos. E tamén o que temos falado antes, as distancias son curtas. Entón realmente vamos a ter un destino e cando conseguimos explicar todo iso para o pasajero, a percepción do destino muda completamente. É un destino moito gratificante, como falaba, con toda esa infraestructura, con todas as rutas super ben planificadas, distancias curtas y proporciona una gran tranquilidad para o pasajero. Es un destino, de la experiencia que tenemos realmente y que hemos visitado personalmente, con altísimo nivel de satisfacción para o pasajero. Seguro, con buena infraestructura, con buen acceso, los deslocamentos fáciles, distancias curtas y mucha variedad dentro de la isla, como falamos, montaña, praia, cultura, cidades, inmersión local, en fin, un destino ben completo. Y estamos en un destino, en este año 2026, un buen momento para vender Sri Lanka. Un destino en crecimiento, con óptima tasas durante toda a viaje, un destino con oferta ainda limitada, frente a productos máis ben estructurados, pero unha relación de custo-beneficio super competitiva e, sobre todo, que é un destino, ao contrario de moitos destinos asiáticos hoy en día,
que están saturados, aquí neste destino vamos a poder viajar aínda experimentando a autenticidade do destino. Como temos visto, toda a programación clara, ben elaborado, con todas as saídas garantidas, como sempre, con noso soporte comercial continuo e, bueno, pues un servicio de excelencia que, sen dúbida, o pasajeiro va a voltar satisfeito, va a voltar con un monto de imagens para postar no Instagram, no Facebook, en todas as redes sociais e, sen dúbida, con total satisfacción do pasajeiro. En resumo, Sri Lanka, un país que ten tudo, que ten cultura, ten natureza, ten vida salvaje, ten espiritualidade, ten litoral, ten praia, tudo concentrado nunha illa e nunha única viaxe. Entón, un novo grande destino, unha viaxe, 1000 experiencias en nosa colección de Sri Lanka. Se pode vender o destino de forma clara, adaptándose ao diferente perfil de viajantes, como temos falado, e sempre mantendo un alto padrón de cualidade. Então, realmente, sen dúbida, poden vender ben tranquilos Sri Lanka con Asurlange, porque é un destino pelo que estamos apostando nesta temporada. Insisto, toda a programación está en noso site, surlange.com, en folletos 2026-27, dentro da programación Extremo Oriente e outras culturas, aí poden procurar este destino de Sri Lanka. Lógicamente, si quieren se inscribir a nuestra newsletter, ahí tienen un código QR para estar siempre recibiendo nuestras promociones, nuestros destinos, nuestras sugestiones, nuestras dicas a través de nuestra newsletter y de nuestras redes sociales, Facebook, Instagram, nuestro LinkedIn y sobre todo no canal de YouTube, a donde van a poder rever este entrenamiento o cualquier un das webinars que hacemos durante todo el año. Entonces, ya saben, Sri Lanka. ¿Con quién? Con Asurlange. ¿Por qué? 100% tranquilidad.